despois dun par de anos sin facerse, pois intentamos recuperar este evento, porque é un evento dinamizador do que é a vila, un sábado, esperemos que veña o tempo, que parece que sí. Este evento, pois eso, vai unha reunión que teñen xente que ten, pois eso, superdeportivos, que van nos poñer na rúa, van nos expoñer, fan unha ruta por Carballiño, na nosa comarca. Pois veñen Ferraris, Lamborghinis, Mercedes, BMWs, todo o máis top de Galicia, pois esperemos que este aquí. Amigos de toda Galicia, norte de Portugal, País Vasco tamén ven xente, algúns de Madrid, e bueno, de todos os lados. É un evento que contamos que veñan, polo que nos dices antes, sobre 100 coches deportivos, que é unha, a verdad, para Carballiño, pois eso, ven xente, ven o pobo, e fan publicidade no noso pobo, é unha cousa importante. Dar as gracias ao Concello por facilitarme todo para poder facer o sétimo evento que vai aquí para o Concello, e nada, organizar eu, gracias aos meus amigos Germán de Coruña, que se pon en contacto con todos para que todos poidan asistir ese día, e o Coca Motor tamén dar as gracias, demais patrocinadores, e nada, empezaremos o sábado ás 10:30 da mañá, empezarán a chegar os compañeiros inscritos, ás 12:30 faremos unha ruta pola comarca, e ás 2:30 contamos estar aquí outra vez para unha comida que temos preparada aí para os asistentes, e pasar un día tranquilo e bonito.